Sofía Rama é, sobre todo, unha docente con vocación que dá os seus froitos e que demostra o seguimento máis alá das aulas do seu alumnado. Somos testemunhas de como ese en repetidas ocasións. Como docente de Lingua e Literatura no IES Félix Muriel, no que ven traballando desde hai anos, botou a andar iniciativas tan interesantes como o Glosario Violeta, editado polo Concello de Rianxo e coordinado polo Grupo de Traballo Feminista de segundo de bacharelato do curso 21 e 22. É este un exemplo do traballo de Sofía a prol da coeducación e da igualdade desde as aulas. Por outro lado, é unha das persoas que máis sabe no noso país sobre o tratamento integrado de linguas e sobre o ensino competencial e comunicativo. Arredor disto, ten impartido numerosas accións formativas no ámbito da administración e tamén para a CIGA Ensino e a SPG, como foron os cursos de formación permanente do profesorado, deseño de situacións de aprendizaxe e secuencias didácticas, o tratamento integrado de linguas desde unha perspectiva comunicativa e normalizadora. Tamén xunto con Tina Formoso e Ramón Veiga ou o máis recente Sociolingüística aplicada en todas as aulas, neste caso xunto con Tina. Mostrar a súa implicación coa innovación pedagóxica é o seu artigo Necesidade dun cambio metodolóxico na materia de lingua galega e literatura en relación co proceso de normalización nas aulas de secundaria. A SPG publicou o interesante traballo Situacións de aprendizaxe de lingua e literatura 2, competencial para o día a día na aula, traballo do que Sofía é a autora xunto con Tina Formoso tamén e con Luciano Fernández. Trátase dunha serie de secuencias de situacións de aprendizaxe para chegarlle ao profesorado uns modelos que poidan servir como instrumentos para desenvolver unha aprendizaxe competencial. Baixo o mesmo formato de metodoloxía didáctica participou como membro do colectivo Profesorado Diverxente na elaboración de outras dúas situacións de aprendizaxe, Altri, as novas encrobas e Lumes nunca máis, títulos que delatan o compromiso de Sofía coa defensa do noso país e do medio ambiente. Tamén ten participado en diferentes foros educativos, como a Mesa Redonda Cine, Educación e Ciudadanía, organizado polo Ateneo de Santiago, e ten impartido relatorios varios como os organizados polo Consello da Cultura. Forma parte da directiva da SPG e é tamén delegada da CIGA Ensino. E, como tal, integra a comisión organizadora destas xornadas de lingua e literatura xa desde hai varios anos. Desde ambas entidades, desde a CIGA Ensino e desde a SPG, queremos dar fe da súa admirable capacidade de traballo, do seu compromiso incuestionable e tamén da súa calidade humana. E xa, sen máis, iso voulle dar a palabra. Boa tarde, estaba nerviosa, pero agora xa non vou poder falar. Non tiña eu nin idea de que se puidera encher unha folla falando de min, e que me pareces increíble, Ana, de verdade, grazas. Vale, boa tarde. Tamén grazas a vos, porque é increíble que esteades a estas horas aquí, recén comidos, co estómago cheo, en vez de ir tomar unha sesta, botar a sesta, pero bueno, moitísimas grazas por vires e por estar aquí. Sei que hai xente aquí que xa me escoitou noutras ocasións, así que non vos aburrades moito. Non me importa se vos quedades dormidos como algún alumno a primeira hora, pero ben, do que vos vou falar eu agora é de como poñer ao día, como activar o proxecto lingüístico de centro, porque en realidade todo o que fago eu e todo o que levo feito todo o tempo, sexa nas aulas, fora das aulas, como delegada na miña vida cotiá, é buscar a normalización da miña lingua, porque eu son eu. É dicir, sen a lingua non son. Entón, a idea desta intervención está no marco da campaña da CIGA Ensino Eu ensino en galego. Tedes nas vosas carpetas estas dúas guías, a guía para elaborar o proxecto lingüístico de centro, da que me responsabilicei eu, e a guía para a normalización lingüística desde os equipos de normalización e dinamización da lingua galega, da que se responsabilizou Tina. Ademais, dentro estas dúas guías tamén formaron parte da terceira e quinta parte, creo recordar, do curso online do que se responsabilizou a SPG e que levaba por título, como acaba de dicir Ana, a sociolingüística aplicada a todas as áreas, a todas as materias.
do que nos responsabilizamos tamén Tina e eu, é nese marco no que se sitúa a miña intervención de hoxe, voume centrar en como desenvolver unha planificación lingüística desde os proxectos lingüísticos de centro. Ante a situación na que nos atopamos, que describirei dentro dun momento, que podemos facer nós como docentes desde os centros de ensino para cambiar, para mudar no marco legal que temos esa situación. Entón, empezarei falando de por que un PLC, por que un proxecto lingüístico de centro, cal é o marco legal, que é un proxecto lingüístico de centro, e para desenvolver un proxecto lingüístico de centro na Galiza ou en calquera país con lingua propia, non vale calquera proxecto lingüístico, non nos vale o de Andalucía, e necesitamos unha metodoloxía determinada. E esa metodoloxía, desde hai décadas, ten que ser o tratamento integrado de linguas. Para que serve o proxecto lingüístico de centro? E, sobre todo, veremos que serve para desenvolver a competencia en comunicación lingüística e a competencia plurilingüe, pero necesariamente desde o galego, para conseguir formar alumnado galegos e galegas políglotas, senón non hai plurilingüismo. É dicir, o plurilingüismo desde a normalización da lingua galega. Como se elabora o PLC? Para iso tedes a guía e o folleto. A este folleto que tedes aí na vosa carpeta complétase cunha guía máis grande que supoño que xa moitas e moitos coñeceredes, que se atopa nas páxinas da SPG e da CIGA Ensino. Non sei se estou falando con ruido. Sí, case. Sí, os nervios. E despois, ao final, o que me gustaría, se queredes, é, no momento que queirades que me interrumpades, vale, non pasa nada, falamos, discutimos moitísimo mellor, que debatamos, que non solte aquí eu o meu rollo como se soubese moito do tema. E senón, ao final, gustaríame enfrontar o nome dos propios equipos de normalización. Por que se lles chama hoxe equipos de dinamización e por que se borrou a palabra normalización de todo o decreto de plurilingüismo. Vale? Aí abaixo vedes que hai un PLE ou PLEA. Entón, sabedes que este ano nos pediron un PLEA e entón teño aí apuntado para recordar que teño que falarvos disso. Ben, a planificación lingüística é unha das ramas da socioloxía da lingua. O que vos vou contar agora a xente de galego, sinto un pouco de vergonza contárvolo, vale? Pero é a introdución que considero necesaria por se acaso. Entón, dentro da planificación lingüística, evidentemente, hai dúas posibilidades, ou a planificación do corpus ou a planificación do status. O corpus lingüístico planifícase a través da normativización, elaborando as normas de uso correcto, como foi no caso do galego, as normas ortográficas e morfolóxicas do galego que se publicaron, creo recordar, en 1983. Grazas, 83. Niso consiste a planificación do corpus lingüístico, elaborar as normas a variedade estándar que lle dá, non é a cuestión de unidade, é a cuestión de perfil, de límites con respecto de entidade con respecto ás outras linguas, nomeadamente no caso dunha lingua minorizada con respecto á lingua hexemónica coa que está en conflito. E despois temos a planificación do estatus social, que é o que entendemos realmente por normalización lingüística. Iso é a normalización lingüística. Podemos, para lograr esa normalización lingüística, por exemplo, oficializar unha lingua, o que lle pasou ao galego no marco da Constitución Española en 1978. E podemos e debemos, para que o galego recupere os ámbitos e usos dos que lle foron usurpados, dos que foi desprazado, dinamizalo. Pero a dinamización sen o obxectivo de normalización converte aos equipos en bodas, bautizos e comunións. BBC, que lle chamaba unha exalumna miña e hoxe compañeira de departamento, Irene Fernández, que non pode estar aquí. Nos centros educativos temos unha responsabilidade moi grande con respecto á planificación lingüística, porque é un dos ámbitos onde realmente esa planificación lingüística mellor se pode concretar e mellor podemos dinamizar a lingua a través do proxecto lingüístico de centro. De que tería que atender, de que ten que atender o proxecto lingüístico de centro?
pois das linguas, de todas as linguas da oferta curricular, no sentido de que linguas se van a ofertar no centro, cantas horas se lle van dedicar, que metodoloxía se vai desenvolver para tratar esas linguas, de que maneira, que metodoloxía didáctica imos a empregar, e despois cales van ser as linguas vehiculares para comunicar outros saberes, para aprender e comunicar outros saberes, e que tratamento se lles dará a esas linguas. E que pasa coa lingua minorizada? Que medidas se van a adoptar para atender a súa normalización? Iso é o que ten que haber nun proxecto lingüístico do centro. Veremos despois máis adiante as fases para unha proposta normalizadora e todo iso, pero o que é importante, digo porque en moitos centros, por exemplo, o proxecto lingüístico que existe hoxe en día recolle, por exemplo, as viaxes Erasmus, os intercambios lingüísticos de francés ou de inglés. Iso non é o proxecto lingüístico de centro, vale? Poño este exemplo así entre paréntese porque como atopei polos centros adiante, pois é un exemplo do que podemos facer para a normalización e do que non serve para a normalización e formaría parte do plan de actividades complementarias ou extraescolares do centro. A normalización lingüística é a finalidade dun proxecto lingüístico nun centro que é a concreción da planificación lingüística a nivel educativo. E, polo tanto, esa normalización lingüística, ese obxectivo, persegue frear o proceso de sustitución lingüística, recuperar as funcións e ámbitos usurpados, como dicía antes, derrubar prexuizos, restituir a dignidade e a aceptación por parte da propia comunidade da lingua minorizada e mellorar o prestixio social desa lingua minorizada, aspirando a que estea en igualdade de condicións coa hexemónica, cando menos. Recordo todo isto porque iso é o que debemos perseguir no proxecto lingüístico de centro. Non podemos esquecer nin obviar en ningún momento que estamos convivindo cunha lingua hexemónica e cunha lingua minorizada e temos obrigas con respecto ao ensino e a aprendizaxe e a avaliación desas linguas. Nunha situación de conflito lingüístico, unha situación desequilibrada, como a que se atopan galego e castelán no noso territorio, nunha situación como esta, caben tres accións por parte, digamos, da sociedade. Cabe a acción institucional, cabe a acción colectiva, no noso caso cumpre habitualmente a Mesa pola Normalización Lingüística, Queremos Galego, e a nosa acción individual. Evidentemente, se os falantes negamos a falar a lingua, non hai nada que facerlle, non? Pero, sobre todo, a acción institucional política é a que se ten que ocupar da planificación lingüística. Evidentemente, temos un problema cando no que lexisla elimina a palabra normalización. O que non se nomea non existe, e se non existe quere dicir que non hai conflito. E, de feito, non hai conflito para quen goberna porque falamos de bilingüismo cordial, como antes de bilingüismo armónico. Polo tanto, as consecuencias disto son terribles. En ausencia de planificación, chegamos á situación que nos describe a finais de 2024 o Instituto Galego de Estatística. Por primeira vez na historia, o galego deixa de ser a lingua maioritaria do país e pasa a selo o español. Se nun primeiro momento a planificación lingüística a través da oficialización e da estandarización, a través do Plan Xeral de Normalización da Lingua de 2004, a súa concreción no decreto de 2007, lograron ralentizar o proceso de sustitución, como se pode observar na gráfica. A partir de 2010, co decreto de plurilingüismo, ese proceso avanzou até a situación que nos atopamos actualmente. Por iso, por que un proxecto lingüístico de centro? Antes que nada, pola situación de emerxencia lingüística na que nos atopamos con respecto á lingua propia do país, ou, como dicía a Real Academia Galega, unha situación ao linear do colapso, ao borde do colapso, non? E por outra parte, porque temos un mandato legal, temos un marco legal no que nos movemos, e parece que sempre as leis están para obrigarnos a facer cousas distintas das que queremos, pero que aquí hai cousas que nos mandan a lei
as leis que tamén debemos facer. Esta mañán na mesa redonda que tiñamos aquí parecía como que só se mandaba unha parte e non a outra, non? Entón, algunhas responsabilidades nós temos que asumir tamén, porque o artigo 14 da Lei de Normalización Lingüística, unha vez oficializado o galego pola Constitución no 78 e unha vez declarado lingua propia no Estatuto do 81, a lei emanada del, no artigo 14, di: ao remate do ensino obrigatorio garantirase a igualdade de competencia lingüística nos 2 idiomas oficiais. Iso tamén está na lei. E teremos que facer algo ao respecto e algo dependerá de nós. En 1990, a LOCSE incorpora as teorías de Jim Cummins relativas ao tratamento integrado de linguas e que fala do trasvasamento necesario da lingua minorizada á lingua hexemónica. No ano 2001, o Marco Común Europeo de Referencia para as Linguas incorpora as teorías de Jim Cummins, que veremos despois en que consiste iso do tratamento integrado de linguas, para acabar coa múltiple competencia monolingüe nas aulas, porque non somos plurilingües. E porque é mentira que cada vez máis a nosa sociedade sexa multilingüe, plurilingüe, non é certo. É multilingüe de linguas hexemónicas, o que chama Fernando Ramallo multilingüismo ou plurilingüismo restritivo, pero non reactivo. Iso non é plurilingüismo, é, digamos, plurilingüismo de linguas hexemónicas, pero as linguas minorizadas non existen nese plurilingüismo intencionadamente promocionado polo sistema capitalista no que vivimos. O Marco Común incorpora tamén esas teorías para lograr no alumnado o desenvolvemento da competencia plurilingüe ou multilingüe. No decreto de 2007, que viña para implementar, concretar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, recordo, aprobado por unanimidade en 2004 por toda a unanimidade do Parlamento Galego, sendo Feijóo vicepresidente e Fraga presidente, e que se supón que este ano se ia actualizar e que ia estar o resultado no mes de outubro, despois en novembro, despois en decembro, e estamos en abril e seguimos esperando, non? Para implementar ou concretar ese Plan Xeral de Normalización para lograr as súas medidas, promulgouse en 2007 o decreto para a normalización da lingua galega, o último que levaba ese nome de normalización. En el, no seu artigo 14, por primeira vez, fálase de que hai que desenvolver, hai que facer, hai que elaborar, hai que redactar o proxecto lingüístico de centro. E que ese proxecto lingüístico formará parte do PEC, do proxecto educativo de centro, e que debe recoller as medidas de apoio e reforzo para alcanzar o obxectivo establecido na Lei de Normalización Lingüística. Recordades o obxectivo, verdade? Pois iso é o que non podemos perder de vista. Que sucedeu? Todos o sabedes. Sucedeu que ese decreto foi derrogado, en 2010 promulgouse o decreto de plurilingüismo e desde entón só vivimos a trancos o proceso normalizador, ausencia de planificación lingüística, ausencia de avaliación de resultados da implementación dese decreto, negación do conflito lingüístico, vivimos nunha situación de bilingüismo cordial, consecuencia, avance do proceso de sustitución lingüística. A pesar diso, o decreto de 2010 di no seu primeiro obxectivo, a pesar de ser un decreto de plurilingüismo, no que está ausente a palabra normalización, perdón, pero podo berrar sin falar por aquí? No, é para que recolla. Vale. Entón, a pesar diso, no seu obxectivo primeiro di o decreto de plurilingüismo garantir a competencia plena e en igualdade nas 2 linguas oficiais. Vale? Ese é o obxectivo. E iso é o que temos que lograr, sexa como sexa, pero temos que logralo. E parece, polos datos do IGE, que estamos facendo xusto o contrario do que se nos pide. E é certo que ese decreto nos proíbe usar o galego nas áreas, na ESO, nas áreas de matemáticas, tecnoloxía e física e química, pero tamén di ese decreto que debemos ter un tratamento equilibrado no bacharelato das 2 linguas oficiais, que debemos ter nas demais ensinanzas un tratamento equilibrado
para garantir que o alumnado coñeza o vocabulario específico, para garantir que o alumnado acabe o obxectivo de igual competencia nas dúas linguas oficiais ao rematar esa etapa educativa. Tamén é certo que se nos esquece que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulou 2 dos artigos dese decreto. Algúnas veces eu vou polos centros e atópome con que a xente sigue facendo a enquisa o ano pasado. Que a estas alturas haxa centro que segue facendo a enquisa a nais e pais, pois, non sei, sorprende bastante e non é enterarse do que está pasando na realidade. E que moitas veces non me creen cando lles digo que eso xa non está en vigor, a pesar de que a Xunta aínda non executara a sentenza. E tamén que non hai liberdade do alumnado para escoller a lingua que lle dé a gana, como non hai liberdade para non escoller o español. A situación, todo isto, as consecuencias de todo isto, ao que nos levaron, como ben sabedes, é os datos que recolleu o IGE en 2024. Por primeira vez, o galego deixa de ser a lingua maioritaria, perdeu 400.000 falantes. O español gañou 380.000. Eso significa que non se pode explicar pola poboación migrante. Dame a sensación como pretendía o conselleiro a última vez que o escoitei. O máis sangrante de todo é que o 32% da poboación de entre 5 e 14 anos non ten competencia en galego e para eles o galego é unha lingua estranxeira e ese é o noso futuro se non logramos cambialo. E aínda hai outro dato máis grave que é que a maioría da xente declara ter escasa ou pouca competencia en galego. É a súa propia autopercepción. Ademais, os monolingües en castelán mantéñense na lingua, pero os únicos bilingües que hai neste país son os galegofalantes, pero maioritariamente diglóxicos, con tendencia a abandonar a lingua, e especialmente aqueles que declaran aprender, alfabetizarse en galego e en castelán, son os máis tendentes a priorizar sempre o castelán sobre o galego. Por outra parte, todas estas son conclusións as que chegou no seu informe tras a análise do informe do IGE, a Real Academia Galega, e incide en que o sistema educativo é un elemento, un ámbito desgaleguizador nestes momentos nos ámbitos urbanos. Non só porque cada vez está máis ausente o galego dos espazos educativos, senón porque fora das aulas non hai galego nos corredores, nin por parte do profesorado, nin por parte da lingua dos compañeiros e compañeiras. Polo tanto, mesmo aqueles alumnos e alumnas galegofalantes senten unha presión terrible para o cambio lingüístico. Non escollen, vense obrigados a optar por outra opción que non é o galego. E, finalmente, os informes do Consello de Europa alertan desta situación. Creo que os dous últimos, creo que un era do 19 e outro do 24, non estou segura, pero alertan de que, disto que acabamos de dicir, de que o sistema educativo é unha pexa para a normalización lingüística nestes momentos e de que é necesario evitar o reparto de linguas por materias e moito menos prohibir o uso da lingua galega nas áreas matemáticas, tecnoloxía e física e química da ESO. Esa gráfica que está aí é unha gráfica resultado do traballo para o proxecto lingüístico de Rianxo que a última vez que o preparamos, que o deseñamos, que o elaboramos, encargouse da análise da situación sociolingüística a Real Academia Galega. Entón, esta gráfica, o que vedes aquí é que aquel alumnado que chega ao ensino galegofalante ven co castelán. Isto é importante que o recordedes para cando vexamos o tratamento integrado de linguas en que consiste. Mentres que o alumnado castelán falante non ven co galego. Estamos falando de Rianxo, senón que chega o galego ao mesmo tempo que o inglés, como lingua estranxeira. Estamos falando de Rianxo, que os propios datos da Real Academia son que hai, pois non me acordo se que eran 3 alumnos de castelán falantes por clase ou algo así, 3, 4, xa non me acordo moi ben, as de Rianxo sabedes. En esta situación, evidentemente,
non hai, os procesos sociolingüísticos son reversibles e podemos poñerlle freo a isto, pero en ausencia de políticas normalizadoras acaídas, hai un estudo matemático que predí o futuro das linguas. Iván Area da Universidade de Vigo e Mar Jornet da Universidade da Rioxa son os autores dese estudo, e que din que en ausencia desas políticas lingüísticas acaídas, as linguas en situación de minorización están condenadas a ser sustituídas. Estámoslo vendo. O proceso continúa, avanza, perdemos a condición de mayoritaria e cambiamos. Entón, nas nosas mans está facer algo no ámbito educativo para, cando menos, cambiar o modelo educativo co que nos ocupamos da lingua propia do país. Para iso temos que saber moi ben, o que dicíamos antes, que o PLC e como se desenvolve o PLC. O proxecto lingüístico de centro necesita, no noso territorio con lingua propia, minorizada, necesita da metodoloxía do tratamento integrado de linguas, da que vos levo falando todo o tempo. Non sei que pasou aquí, non me vai. Sí. Pero ademais non porque o diga eu, nin porque a mí me guste, nin porque leve falando disto desde 2015, senón porque o di o marco legal desde os anos 90, 1997, desde a LOE, que chegou coas competencias básicas, desde a LOMCE e agora mesmo a LOMLOE e os decretos autonómicos dela derivados que din os centros docentes impartirán de xeito integrado o currículo de todas as linguas da súa oferta educativa co fin de favorecer no proxecto lingüístico do centro concretaránse as medidas tomadas para a impartición do currículo integrado das linguas. Estas medidas incluirán polo menos acordos sobre criterios metodolóxicos básicos de actuación en todas as linguas, acordos sobre a terminoloxía que se vai a empregar e o tratamento que se lles dará aos contidos e aos criterios de avaliación similares nas distintas materias lingüísticas para evitar a súa repetición, a repetición dos aspectos comuns, e eu engadiría a contradición que producimos no alumnado ao falarlle de cláusulas complexas ou de oracións subordinadas sustantivas en función de, non sei, entendedesme de que falo. O proxecto lingüístico, como o tratamento integrado de linguas, como acabo de dicir, chegou nos anos 90. Aquí en Galiza, no noso país, no ano 97 había xa formación neste aspecto, non? Fixadevos, século pasado, agora mesmo hai moitos centros que non saben que teñen que ter este documento. Digo isto para que vos deades conta que isto é bastante vello xa. Entón, o proxecto é, digamos, o documento, o que ten que recoller os acordos, as ideas, os obxectivos xerais, específicos, concretos, os plans de actuación, despois dunha análise da realidade de cada centro. A metodoloxía para desenvolver e o tratamento integrado de linguas. A primeira vez que chegaron ao Estado español, que chegou esa metodoloxía, ao Estado español chegou da man de Miquel Siguán a Cataluña, e de Cataluña pasou ás escolas Bressola, que son as escolas de catalán no Estado francés. Un éxito enorme, do mesmo xeito que tiña éxito a implantación desa metodoloxía por parte de Jim Cummins no Canadá, que de aí veu para aquí, non? Insisto, o TIL é a metodoloxía, e o proxecto é o documento marco que se desenvolve, lévase á práctica a través desa metodoloxía. Por que insisto nisto? Porque moitas veces o que nos piden en Rianxo é o documento TIL, vale? Non hai un documento. O TIL é unha metodoloxía. Tratamento significa metodoloxía. Entón, temos ano 97, anos 90, principios do século XXI, desenvolvemento do proxecto lingüístico de centro nos territorios con lingua propia e dúas linguas oficiais e desenvolvemento da metodoloxía TIL. Pero, unha vez centrados máis ou menos alá por 2011, despois da primeira década do século XXI, atopámonos que polo Estado español vanse desenvolver os proxectos lingüísticos de centro en territorios como Andalucía, onde hai unha única lingua oficial, e vaise desenvolver tamén o TIL por eses territorios con unha única lingua oficial.
E de que se vai ocupar aí? Pois vaise ocupar das seccións bilingües, español-inglés, e vaise ocupar pois diso que coñecemos como CLIL ou ICLEN, coas siglas ou en inglés ou en español, non? E mentres iso se desenvolveu neses territorios, ningún problema. O problema é cando ese modelo se trasladou a un territorio como galego, como valenciá, como a comunidade valenciá ou como as Baleares. Porque en Cataluña e no País Vasco seguiu o modelo que viña dos anos 90. Pero aquí non. Aquí de repente desenvolvese, implántase o decreto de plurilingüismo, en Valencia e en Baleares de trilingüismo, e chámaselle TIL a iso. Veremos dentro dun pouco que é o antitil. Por iso a xente saiu á rúa, esta foto non sei se é de Baleares ou de Valencia, pero saiu á rúa precisamente contra o TIL por iso, porque saía contra o trilingüismo. Ali chamouse decreto de trilingüismo, o mesmo que aquí de plurilingüismo, porque pretendía estender o modelo de territorios cunha única lingua oficial ao modelo de territorios cunha lingua propia minorizada e outra lingua hexemónica. Entendedes? E non o TIL do que falaba Cummins, non o TIL que se basea nas teorías de Jim Cummins. O caso é que desde ese momento vai haber no Estado español dous proxectos lingüísticos distintos, dous modelos distintos. Un para Cataluña e o País Vasco e outra para o resto. Nós deberíamos estar, como nos anos 90, no de Cataluña e no País Vasco, pero desde o decreto de 2010 de plurilingüismo estamos no outro, vale? Entón, nese marco, en Cataluña, por exemplo, e no País Vasco, nas últimas leis educativas actualizadas recentemente, creo que 2022 unha e non sei se 2023 ou 21 a outra, centran todo arredor do proxecto lingüístico de centro e do TIL. Os centros teñen que elaborar un PLC que enmarque o TIL e en coherencia co TIL sinálase, isto é importante para nós, a inaplicación de parámetros numéricos, proporcións ou porcentaxes no ensino e no uso das linguas. Iso significa, en coherencia co TIL, non pode haber un reparto de nin 33, 33, 33, nin 50, 50. Iso é reparto, iso non é tratamento integrado, iso é reparto. No caso da Lei de Educación Vasca, creo que de 2022, di os centros vascos deben elaborar o seu PLC que enmarque o TIL coa finalidade de impulsar un sistema plurilingüe no que o euskera se sitúe como eixo central. O que vos dicía eu antes, queremos galegos e galegas políglotas, pero desde o galego. Vale? Entón, esa é a situación neses dous territorios. En Rianxo o modelo que escollimos foi o do País Vasco. Todo o que aprendemos e intentamos desenvolver ali foi a través do que aprendemos do País Vasco. E para que serve o proxecto lingüístico de centro? O primeiro de todo, para propiciar o cambio metodolóxico. Todo o que estamos falando é que necesitamos un cambio no sistema educativo para que pase algo, para que non sigamos perdendo falantes, para formar, para que a rapazada fale galego. Entón, iso é evidente que se non cambiamos a maneira de dar as nosas clases ou o que facemos nos centros educativos, o cambio non vai por si só, vir por si só, e sobre todo non podemos agardar que ninguén o veña a facer por nós, porque as institucións políticas non están polo labor, as institucións administrativas. Para iso, a metodoloxía activa TIL, enfoque comunicativo, de todas as áreas lingüísticas e non lingüísticas necesitamos compartir acordos sobre aqueles xéneros transversais. En todas as áreas fan falta facer resumos, esquemas, exposicións, mandar correos, facer debates, argumentacións. Ben, pois aí temos que dar indicacións comuns. Non lle vou dar unhas, outro, e ademais interésanos que esas indicacións estean todas en galego. Iso axuda a que desde matemáticas, ao poñer a levar a práctica esas indicacións, pois xa teñen un documento con as indicacións en galego, xa usan, ainda que sexa parcialmente, o galego en matemáticas. Por outra parte, nas áreas lingüísticas, no marco legal no que nos movemos, debemos facer xirar todo alrededor dos xéneros discursivos, da tipoloxía textual,
Polo tanto, ese enfoque comunicativo dinos que as linguas ensínanse e apréndense para ser usadas, non como un fin en si mesmas. Entón, se se ensinan e aprenden para seren usadas, iso é o que necesitamos para o galego, ensinar e que aprendan a lingua para que a usen, non para que saiban encher ocos con B ou V, ou non para que digan que saben usar galego, que a escriban na PAU, que saquen unha boa nota, xente que nunca falou galego, nin vai falar galego. Nós o que necesitamos é que a lingua sexa usada. Vale? Esa perspectiva do enfoque comunicativo para o uso social da lingua dentro do marco da teoría constructivista no que se sustenta a LOMLOE é moi beneficiosa para a normalización da nosa lingua. En segundo lugar, o PLC para mellorar a competencia en comunicación do alumnado, primeiro en lingua galega. A alfabetización primeira ten que ser en galego. Segundo a teoría, a hipótese de interdependencia de Cummins di: se a instrución na lingua minorizada é efectiva, a transferencia da lingua minorizada á lingua hexemónica prodúcese sempre que haxa exposición a esa lingua e motivación para aprendela. E isto só sucede nese camiño, nunca vai suceder a inversa. Por que se alfabetizamos primeiro en español non sucede? Porque non hai motivación para aprender o galego, é unha lingua con prexuizos, non é considerada útil e non hai exposición á mesma. E dame igual que sexa Rianxo, non hai exposición á mesma nos ámbitos digitais nos que se move o noso alumnado. Vale? Entón, se queremos que a teoría de Jim Cummins se cumpra a hipótese de interdependencia, necesitamos primeiro en galego e a partir do galego facer as transferencias ás linguas adicionais. É importante que entendamos isto, porque ese é o tratamento integrado de linguas. O tratamento integrado de linguas non nace para ensinar, aprender e avaliar linguas hexemónicas, nace para normalizar as linguas minorizadas. Vale? E nace precisamente para que un alumno ou alumna que entra na escola como castelán falante non teña ningún problema en aprender o galego, nin teña prexuizos cara ao galego e saia bilingüe. E que un alumno ou alumna que entra galego falante non asuma os prexuizos e a falta de utilidade da súa lingua e se volva diglósico, con risco de perda da súa identidade, da súa lingua e, por lo tanto, da súa identidade. Vale? O bilingüismo ten que ser aditivo e para ser aditivo ten que ir nese camiño, motivación e exposición para aprendelo, porque senón sería un bilingüismo subtrativo que é o que temos hoxe en día. O que temos hoxe en día xa o sabemos. Vale? Entón, iso é o que temos que mudar. Ben, e que facer coas áreas non lingüísticas? Porque, claro, estamos nun marco legal que nos obriga. Ben, pois nas áreas de matemáticas, matemáticas, física e química, tecnoloxía na ESO, sirvámonos do translingüismo. A lingua vehicular estamos obrigados por decreto lei que sexa o castelán. Utilicemos o translingüismo. Ou é que acaso os profes de matemáticas, as profes de física e química non teñen que avaliar a competencia en comunicación lingüística? Que eu saiba, todos temos que avaliar todas as competencias. Que eu saiba, na miña programación, ponme ao lado de tal obxectivo, competencia específica, está vinculado con tal competencia clave que ten un descritor. E dentro deses descritores, eu teño descritores, ten 1, ten 4, que estou continuamente utilizando, e os de matemáticas teñen sistemáticamente competencia en comunicación lingüística 1, 5, e dentro da competencia en comunicación lingüística temos 4 subcompetencias, que parece que dentro desa competencia só existise unha, a lingüística, pero que tamén está a discursiva, tamén está a pragmática e a sociolingüística. E parece que esas non existisen. Entón, é importante que teñamos iso claro, que todos, como di Daniel Casani, xa sei que non o digo ben porque en catalán sería distinto, pero eu aprendino así, Casani, e como di el, todas somos docentes de linguas, e dá igual de que materia sexamos, vale? E sobre todo nun ensino, aprendizaxe e avaliación competencial.
Por outra parte, en terceiro lugar, o proxecto lingüístico de centro está para mellorar a competencia plurilingüe do alumnado, pero a partir da lingua propia, o que dixen antes, formar galegos e galegas políglotas, transferindo desde a lingua unha, a propia, as habilidades lingüísticas, o repertorio lingüístico, a lingua 2, 3, as linguas adicionais. E iso está na teoría do dobre iceberg de Jim Cummins. Non se gardan as linguas en caixóns separados e agora vou falar francés e abro esta tapa desta caixa e agora vou falar inglés, abro a tapa desta caixa ou doulle o botón do galego ou doulle o botón do español. Non. As linguas no noso cerebro están iso, nun totum revolutum, na competencia subxacente común que me permite facer transferencias continuamente dunhas a outras. Por iso, unha das consecuencias do fenómeno das linguas en contacto é as interferencias lingüísticas. O que temos que tratar de evitar é fomentar o translingüismo, pero non o cambio de código nin a mestura de código. Pero, por suposto, que temos que utilizar no favor do noso alumnado esas transferencias. Evidentemente, os galegofalantes, que somos sempre os bilingües, somos os que temos maior facilidade para facer esas transferencias. Temos que facer o mesmo cos castelán-falantes. O que non pode ser é que alguén que nunha clase maioritariamente estean alumnos castelán-falantes e que entón, como maioritariamente son castelán-falantes, pois xa pasamos do galego. Debería ser todo o contrario, non? Vale. O que se trata é iso, de formar alumnado bilingüe, non diglóxico, pero bilingüe, tanto os castelán-falantes iniciais e non só os galego-falantes iniciais. Ademais, o PLC tamén está para concretar a identidade do propio centro. Non é o mesmo, eu ando moito polos centros e ves claramente o perfil do centro a través da súa paisaxe lingüística. Vendo os cartaces, vendo todo o que hai no centro, es consciente de si ese centro enfronta a neutralidade ideolóxica que se nos pide sen cortarse en encher o patio ou os corredores de bandeiras palestinas, de bandeiras LGTBI, de bandeiras da cor que sexan, ou cos símbolos feministas, e se está cheo de cartaces, anuncios, non só cartaces, anuncios do día a día en galego ou non, ou se hai un equilibrio entre galego, español e inglés, ou se o galego só está nos cartaces que manda a Consellería de Educación. E iso vese na paisaxe, e iso fala da personalidade do centro. Tamén a etiqueta, é dicir, o que se publica en rede e as comunicacións que se fan desde o centro, non? E finalmente, para cumprir coa legislación vixente, porque temos unha legislación que nos obriga. A legislación non só nos obriga a dar lingua española e a que acaben a competencia en lingua española, obríganos exactamente o mesmo en lingua galega, desde a Constitución, Estatuto, Lei de Normalización, Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos, Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias, o propio decreto de 2010 e agora a LOMLOE. E extraín este anaco da LOMLOE para que nos sintamos amparados en todo o que fagamos e se, como dicía non sei quen esta mañán, temos que ensinarlle a unha nai ou a un pai por que facemos iso, pois ensinámoslo. Ao finalizar a educación básica, todos os alumnos e alumnas deberán alcanzar o dominio pleno e equivalente na lingua castelá e na lingua cooficial correspondente. Adoptaránse as medidas necesarias para compensar as carencias que poidan existir na competencia en comunicación lingüística. Adoptaránse as medidas necesarias para compensar as carencias, tanto na lingua castelá como nas linguas cooficiais. Tomando como referencia a análise realizada previamente para o proxecto lingüístico de centro e incluindo a dita análise e tales medidas no seu proxecto educativo. É dicir, que pasa se estou nun centro onde o alumnado, o 90% é castelán falante? Terei que tomar unhas medidas para que saiba usar oralmente o galego ao finalizar a súa etapa educativa obrigatoria. Dimo a lei, non o digo eu. Pero é como se obviásemos iso. A lei tamén nos manda isto. Parece que só estivésemos obrigados a cumprir
que en matemáticas non se poden dar en galego ou que física e química, e non o digo en xeral porque xa sei que aquí hai un montón de profes de matemáticas que levan toda a vida dando clase en galego, a pesar da prohibición. E como decía alguén antes pola mañán, está claro que miraron para outro lado e que o único que pretendían con iso era amedrentarnos ou que nos autocensuremos. Como pola mañán, eu convido-vos a non autocensurarnos. Por último, que dixen antes que era o último, pero non, en sexto lugar, o PLC para formar, como no País Vasco, como di a lei do País Vasco, a lei de educación, galegas e galegos políglotas, porque, como dillo a King Dolls, primeiro a formación bilingüe para despois ser plurilingüe. Non se pode ser plurilingüe sen primeiro unha formación bilingüe. O plurilingüismo desenvólvese a partir do bilingüismo. E, evidentemente, claro, volvemos a Ramallo, entenden por plurilingüismo e por bilingüismo o do español e inglés, o das linguas hexemónicas, e entenden que estamos nunha sociedade hipermega multicultural e multilingüe polas linguas hexemónicas, pero aí non aparecen as linguas minorizadas e o plurilingüismo ten necesariamente que incluílas ou non é un plurilingüismo inclusivo e válido, atento arredor da normalización da lingua minorizada. Como elaborar o PLC, que é o que ven nos vosos folletos e na guía esa máis ampla? Pois, segundo o decreto de 2010, di que coa finalidade de promover o uso do galego nos centros, a Consellería competente na materia de educación establecerá un programa regular de actividades de fomento da lingua galega en cada centro educativo. Seguimos esperando por el. No marco do seu proxecto lingüístico e coa participación de toda a comunidade educativa. Veremos no decreto que non conta con toda na proposta do proxecto lingüístico que non conta con toda a comunidade educativa, con especial atención ás liñas de actuación que permitan un incremento no uso do galego nas actividades extraescolares e complementarias. Por iso sempre nos mandan técnicos para charlas que só falan castelán e cando lle pides que cambien o galego non saben. E despois temos, nese propio decreto, imos ver agora como vou de tempo. 10 minutos. 10 minutos. Imposible. Pero farase, intentarase. Agora vou dicirvos o que di o decreto e despois a proposta normalizadora, e tenme que dar tempo, sí ou sí. Entón, o que di o decreto é que estes son os axentes: equipo directivo, comisión de coordinación pedagóxica, ratifica e aproba a proposta do equipo directivo sobre a comisión do profesorado que ten que redactar o PLC. Ollo, primeiro fallo do decreto: son as xefas de departamentos das áreas lingüísticas que teñen que formar parte desa comisión. E en primaria, onde están as xefas de departamentos das áreas lingüísticas? Segundo, o coordinador ou coordinadora de normalización e outras docentes se queren. Onde está toda a comunidade educativa? En segundo lugar, aprobará o PLC o Consello Escolar e o claustro? Como vamos a implicar a toda a comunidade educativa se desde o inicio non facemos isto entre todos? Vale? Despois, a Inspección Educativa corresponde revisar cada 4 anos os PLC para velar polo seu cumprimento e marco legal. Vístelos, revisalos, verdade? E a Administración Educativa avaliará o PLC e fará o seguimento dos resultados da súa aplicación até o Consello de Europa lle reclama esa avaliación e quere ver eses resultados. Co cal, non importa tanto o que quero dicir con todo o que estou dicindo, que está na lei, como a práctica, a levar á práctica iso. Por iso, o que estou intentando hoxe é invitarvos a que no marco legal no que estamos cambiemos as cousas. Obxectivos: garantir a adquisición dunha competencia en igualdade nas dúas linguas oficiais e adquirir o coñecemento, promover a dinamización da lingua galega. Xa vedes que está ausente a normalización. Pero con respecto ás familias, procurar a colaboración nas decisións que atixen o sistema educativo co obxectivo de contribuir á consecución dos obxectivos. Non di co obxectivo de eliminar a lingua galega. É importante algunhas cousas que parece que nos quedamos con algúns titulares e non imos ao fondo. Contidos: a decisión do centro educativo respecto ás linguas que impartirán, en que se impartirán as materias, e de iso ocúpase esa comisión do profesorado que redacta o PLC. As medidas adoptadas para que o alumnado que non teña suficiente dominio das linguas poida seguir con aproveitamento as ensinanzas que se lle imparten das linguas, das dúas, non dunha, das dúas. E o grupo de traballo Tilken se encargará de propoñer materiais, facer propostas metodolóxicas, didácticas,
para isto e os procedementos que aseguren que o alumnado acade competencia lingüística propia do nivel en ambas as linguas oficiais. E despois o equipo de normalización, xa sabedes que no decreto é de dinamización, roubóuselles a normalización, os obxectivos xerais e as actuacións para o fomento da lingua galega, para a dinamización de BBC e non co obxectivo da normalización. Cada ano hai que engatirlle unha adenda anual, é dicir, todos os acordos que se acorden no grupo de traballo TIL para mellorar a competencia en comunicación lingüística e plurilingüe, os cambios ou creacións das seccións bilingües e o plan de actividades e programa do equipo de normalización. Cada ano hai que engadir iso ao PLC. Eivas no decreto as que sinalou xa o Consello de Europa, o reparto de linguas por materias e a falta de avaliación e a ausencia, a prohibición de dar nas áreas STEM en galego, usar a lingua galega. Proposta normalizadora. Primeiro, non hai dous PLCs iguais, non pode habelo. Cada PLC ten que adecuarse á situación da contorna na que se atopa o centro. Ten que ser adecuado a esa contorna sociolingüística, non hai dúas iguais, vale? E os centros hoxe en día son tremendamente variados, vale? A variedade de alumnado que temos fai que teñamos que facer un PLC único para cada centro, aínda que sigamos a mesma estrutura, adecuado á realidade lingüística do centro. Entón hai que avaliar primeiro, cal é a realidade sociolingüística da contorna do centro, segundo, cal é o grao de desenvolvemento da competencia comunicativa en cada unha das linguas ofertadas polo centro, pero non só do alumnado, tamén do profesorado. Porque, por exemplo, ainda estiven hai 2 semanas nun centro de primaria próximo ao noso centro e, evidentemente, temos que ser conscientes como docentes do lugar onde estamos e de que facemos. Se eu son profesora de lingua nun centro semiurbano ou casi semirural, onde o alumnado prácticamente no 99% é galego e fala un galego preciosísimo, eu non lle podo estar corrixindo os desvíos normativos. E nin lle podo impedir que use a geada e o seseo, senón premiarlo. E, en segundo lugar, non é o mesmo que un alumno ou alumna de Madrid escriba abogado con V, que un alumno galego escriba en español abogado con V ou en galego abogado con B. Son consecuencias do fenómeno do contrato de linguas. E teño que atender á competencia sociolingüística e entender que é normal que pase iso. Unha cousa é falalo, dicilo, evidencialo, e outra penalizalo, vale? Entón, iso é moi importante. Tamén a avaliación da competencia lingüística, sociolingüística do profesorado. Ten que ser consensuado e transformador. Temos que colaborar, por iso é necesario que o aprobe o claustro, porque temos que estar todos implicados, non só os departamentos lingüísticos, senón non chegamos a ningún lugar. E ten que ser integral e vinculante, é dicir, afectar a totalidade do centro e que todo o profesorado se sinta implicado para poder leválo a cabo. Estable, permanecer, non se pode estar continuamente renovando e protestando e dicindo que hai que cambiar isto, pero iso sí, hai que ir actualizando cada ano. E despois normalizador, no sentido que todas as medidas non poden, todas elas teñen que confluir na normalización da lingua minorizada, porque para iso é. As fases, vale, unha fase de sensibilización, xustificar que queremos facer, para que queremos o PLC, para que serve a planificación, entón informarnos do marco legal, dos contidos que debe haber nun PLC, despois ver como nos organizamos, crear esa comisión, pero implicar a todo o claustro, despois esa comisión que sexa que redacte, pero iso non signifique que non deixe de contactar con todo o claustro, despois analizar o contexto do que falábamos antes, a análise sociolingüística da contorna, quen somos, a situación onde estamos, cal é o noso grau de desenvolvemento da competencia comunicativa nas distintas linguas, alumnado e profesorado, e despois, a hora de desenvolver o PLC, cales son os nosos obxectivos xerais, específicos, concretos, que metodoloxía e utilizala, non dicilo, non poñelo no papel, levala á práctica, e que liñas de traballo queremos e avaliar os resultados do que fixemos. Con respecto aos obxectivos xerais,
podemos coller este obxectivo que está no decreto e centrarnos nestes dous aspectos que era o que tiñamos antes do decreto de 2010. No decreto está mellorar a competencia comunicativa en todas as áreas, ámbitos e situacións nas dúas linguas oficiais co fin de acadar a competencia lingüística exixida polo perfil de saída idéntica nas dúas linguas oficiais. Vale, pois ese obxectivo deberíamos ter en conta que o alumnado que ten a lingua galega como lingua inicial e habitual poida mantela e consolide unha competencia plena libre de prexuizos, e que o alumnado que ten a lingua castelá como lingua inicial e habitual adquira na escola a plena competencia en galego como segunda lingua, de maneira que se favorezan os contextos nos que se exprese nela, e dá igual que use tempos compostos, porque é galego falante. Se eu o meu alumno Alex Comojo de segundo de bacharelato castelán falante que fala todo con tempos compostos, o penalizo sistemáticamente con iso, vai mandar o galego a tomar por saco. Se lle digo cada día falas máis bonito, pois seguramente, que vos vou contar? Todo isto xa o sabedes. Entón, e os demais obxectivos que son tamén os que veñen xa no marco, pero quería resaltar estes dous porque debemos actuar para conseguir o mesmo nos dous, para conseguir a finalidade da competencia nos dous. Obxectivos concretos, pois, por exemplo, elaborar un caderno para o profesorado que recolla os acordos. Recordade que por lei estamos obrigados a ter acordos terminolóxicos, metodolóxicos, nas áreas lingüísticas sobre criterios de avaliación, elaborar un caderno do alumnado, as indicacións comuns para áreas lingüísticas e non lingüísticas para os géneros transversais. Ese caderno que me permita que o alumnado teña de xeito autónomo indicacións para facer resumos e que en todas as áreas, en todas lingüísticas e non lingüísticas, eu non teña que decirlle nada, tedes aí as indicacións autónomamente, porque total, xa en galego yo explicaron unha vez e agora xa tes o caderno para seguir por elas. 5 minutos. Deseñar un mapa de xéneros textuais. Vale, isto é no que deberíamos estar todos agora, todas agora neste momento, que é o que nos manda tamén a legislación, especialmente nas áreas lingüísticas. Esta é a parte máis difícil, pero é a parte que de verdade nos vai permitir normalizar o galego se o facemos, eses xéneros, o reparto, ese mapa textual, desde a perspectiva dun proxecto lingüístico de centro normalizador, con enfoque normalizador. Áreas non lingüísticas, que poderían facer? Deseñar probas competenciais integradas e integrais en galego e válidas para varias materias. Porque eu podo pedirlle a un de matemáticas que desenvolva por que, como era aquelo, por que as tapas dos sumidoiros teñen que ser redondas. Eso ten que responderse, creo que con Pitágoras, matemáticas. Pero a argumentación ensino ya a facer eu e podo valerme para avaliar eu en galego o de matemáticas en matemáticas e podemos meter aí máis cousas, vale? Acordar nas áreas matemático-científico-tecnolóxicas, por exemplo, un plan de lectura semanal que non ten que ser de literatura, ten que ser en galego, unha exposición oral trimestral en galego, unha produción textual expositivo-argumentativa trimestral, vale? Ou situacións de aprendizaxe integradas, é dicir, áreas lingüísticas e áreas non lingüísticas. Vale. E aquí está o plea de antes, o que vos decía. Entón, liñas de traballo para plan para o ensino e uso vehicular das linguas do centro, que isto é o que nos pide sempre o decreto, pero tamén nos pide un plan de actuación. Entón, temos para lograr unha mellora da oralidade, para a produción escrita, para a comprensión lectora e para a organización dos niveis e das materias por xéneros textuais. Aí é onde este ano nos pediron o plea, pero non lo pediron descontextualizado. Se nos imos á Consellería de Andalucía, atopamos que todo isto vai xunto, ali tamén teñen un proxecto lingüístico de centro. E teñen un mapa de todos os xéneros discursivos a todos os niveis e en todas as áreas lingüísticas e non lingüísticas. Claro, non desde unha perspectiva normalizadora como a nosa, pero teñeno. E o plea está dentro diso, pero aquí está descontextualizado. E é reproducir traballo, é repetir, é dobrar traballo, porque para o plea hai que facer a avaliación da competencia escrita, a avaliación da comprensión lectora, que é o mesmo que temos que facer para o proxecto lingüístico de centro, ademais do plan de actividades do equipo de normalización. Entón, onde deberíamos empezar a centrarnos
o proxecto lingüístico de centro realmente para normalizar a lingua galega é nos xéneros discursivos. De verdade que acabo. Por exemplo, isto é o que estamos discutindo nestes momentos en Rianxo para implantar en primeiro da ESO o curso que ven. Só teño aquí agora, está feito xa para todo o curso, este é o primeiro trimestre para que entendades un pouco que podemos facer desde os centros. Se eu empezo, por exemplo, tipo de texto descritivo, xénero discursivo, autorretrato, retrato, en inglés, non o vou dicir para que non vos riades, e en francés e en portugués. Entón, primeiro empezo en galego, cunha secuencia didáctica de presentación de inicio de curso para facer o autorretrato. Presentación, autorretrato, indicacións das características do tipo de texto descritivo e ese xénero discursivo en concreto. Doulle unha selección de textos que hai descripcións de todo tipo, autodescripcións, retratos, hai de todo. Cando 2 semanas despois empecen en castelán con isto, 2 semanas despois, vale? En castelán, traballan o retrato. Escollen de entre os textos proporcionados en galego e coas indicacións dadas en galego empezan a traballar o retrato en castelán, pero partindo, a transferencia faise desde o galego. E despois, unha semana despois, en inglés. E despois, desde o inglés para o francés. Evidentemente, para o portugués vamos desde o galego, porque non é o mesmo, verdade? Porque para iso lle chamamos linguas adicionais e non estranxeiras, porque non creo que nos podamos atrever a falar de lingua estranxeira para o portugués. Entón, a partir da lingua propia, falamos de linguas adicionais e evitamos os prexuizos que significa estranxeiro, creo eu. Entón, aí temos organizado, como non me queda tempo, plan de integración do alumnado migrante, porque acollida, integración e inclusión debemos liderala nos centros o profesorado de galego e os equipos de normalización. Como solucionamos coa paisaxe lingüística, translingüismo e paisaxe lingüística? Equipo de normalización saca un calendario todos os meses para poñer as actividades que ten o alumnado, as probas, o que sexa, e con personalidades e historias en galego, vale? Saca ao lado outro igual en ruso, porque temos un alumno ruso. Despertar das linguas para todo o alumnado que está ao lado do ruso e inclusión para o alumno ruso. Estou falando dun caso real en Rianxo, porque ano pasado, este ano tamén, pero ano pasado era alumno meu, un alumno que acababa de chegar de Rusia e non tiña nin idea nin de español nin de galego. Entón, inclusión, vale? A través tamén da metodoloxía TIL. Vale. E xa está. Perdoade a velocidade, vale, sinto, que de repente... Moitísimas grazas, Sofía, e para liberala tamén un pouco da culpa que sente, dicir que se cadra culpa recae en que un programa tan apretado en tan pouco tempo, pero nós queremos facer moito en pouco tempo, o día non dá máis de sí, non? Entón, bueno, dicirvos que outra vez non cabe que haxa preguntas, o que ela máis ou menos explicou está tamén aí nas vosas carpetas, xunto con outro material da campaña, e iso sí, dicirvos que se podedes darlle aire a ese material, pois que é bo, non? Porque nos estamos repartindo nos centros de ensino e o que vemos, sempre dicimos, a ver, eses autocolantes igual se poden poñer nos casilleiros, non? Para dicir, bueno, pues eu son un profe que dou as clases en galego e que os demais o vexan e sirva un pouco de referencia, pero certo que imos polos centros e non o vemos. Entón, o que dicíamos a mañán, un pouco de empoderamento neste sentido, non? E dicir, bueno, pues facer un pouco tamén de magisterio e mostrar, eu dou as clases en galego e que os demais o vexan, non? E tamén están as nosas mans contribuir así, ainda que sea en pouquiña medida. Ben, o resto do material iso está aí. Sofía facía alusión á infografía na que se denuncia fundamentalmente pois iso, que xa a primeira vez na historia que o galego non é a lingua mayoritariamente falada, ou que o alumnado sae da ESO sin ter competencia nin uso, todo iso, non? Ponse aí o foco e se cadra damos para unha clase, xa o levades aí na carpeta, é unha clase menos que tedes que preparar e seguro que dá moito de sí. Antes dicíamos, non é necesario que sexa o profesorado de galego o que loite por normalizar, agora as cousas van tanto atrás que xa dicimos a ver se o de galego, porque esa é a triste realidade. Sí, porque deberíamos ser todos, non o de galego. Entón, iso, lanzarvos tamén desde aquí esa mensaxe.
E agora iso, dicirvos que o seguinte relatorio vai ser na aula 212, que están ali os compañeros que van falar sobre a IA, e despois xa vos dirán ali, pero xa nos vemos para o percorrido guiado, para salirmos todos xuntos e xuntas. Non deixades de entregarnos as enquisas que son necesarias para a homologación da actividade. E agora non sei que... Un segundo, é que me olvidaba decir que aparte todo este material está na página da CIGA da SPG, pero todo o que queirades sobre o TIL, sobre os mapas textuais, sobre todas esas cousas que facemos, está en aberto para todo o mundo na aula virtual do Seminario Permanente TIL de Rianxo. Entrades, aula virtual e es Félix Muriel. Entón, ides, tratamento integrado de linguas, convidado, entrades como convidados, está en aberto, descargable, podedes facer o que vos dé a gana con todo iso, vale? E moitas grazas. Bueno, xa lle aplaudimos antes.